Se todos os descendentes dos galegos emigrados retornasen á nosa terra, Galicia estaría entre as primeiras comunidades autónomas de España en número de habitantes. Hai galegos en case 100 países do mundo. Emigrar foi a saída que buscaron moitos galegos para ter un futuro que se lles negaba na nosa propia terra. Hoxe en Historias de Galicia imos a chegarnos a vida daqueles galegos que se enfrontaron ao mundo sen máis armas que as súas mans e os seus soños. Falaremos dos emigrantes que marcharon e non volveron e dos que retornaron para intentar mellorar a vida nos seus lugares de orixe. E tamén falaremos dos emigrantes máis ilustrados e comprometidos coa terra. A eles debémoslles o himno, a bandeira e ata a Real Academia Galega. Todos eles viviron e moitos morreron fora, pero o seu pensamento estivo sempre en Galicia. Vigo é hoxe escala dos máis grandes transatlánticos. A súa importancia mundial como porto pesqueiro é de sobra coñecida, pero non sempre foi así. Durante as primeiras décadas do século XX, centos de milleiros de galegos embarcaron cara a América desde o porto de Vigo en buques de diversas bandeiras, pero sobre todo británicos, alemáns e franceses. A captación dos emigrantes polas aldeas e vilas galegas, o seu traslado ao porto de Vigo e o seu envío cara a América foi un negocio lucrativo para empresas e particulares durante anos. Vigo, sendo a cidade máis industrializada de Galicia, foi unha das portas polas que saíron os galegos na procura de traballo. Coa aparición dos grandes buques transatlánticos de vapor e por mor das condicións naturais da súa ría, Vigo acaparou gran parte do tráfico marítimo e converteuse no primeiro porto de pasaxeiros cara a América. Para que se faga unha idea, no 1913 saíron daqui 733 transatlánticos e algún día ata 6 barcos do porto. Nese ano de 1913 saíron desde este peirao por riba dos 44.000 emigrantes. A maior parte ían con destino a Argentina. Na nosa primeira historia de hoxe imos contarlle a vida dun galego que emigrou a Argentina no século XIX. Manuel Suárez Martínez ten 11 anos. Como todos os días, está lindando as vacas para axudar no traballo da casa. A súa infancia transcorre entre o traballo diario co gando e a asistencia á escola que principiou hai un ano. Pero hoxe é un día diferente. Seu pai acaba de morrer e a vida de Manuel vai mudar para sempre. Os tempos da escola remataron e a súa situación aínda vai empeorar cando a nai volva a casar un ano despois. A Peregrina, aínda que conserva o seu carácter rural, xa forma parte da área de expansión urbana de Santiago. Nesta carballeira do campo da Festa seguro que xogou Manuel de cativo, pero a súa infancia máis que xogando pasouna traballando, ata que a súa nai lle permiteu marchar da casa. A Manuel costoulle moito convencer a súa nai para que lle deixase marchar. O día da despedida chegou. Por fin Manuel vai partir. Conseguiu pasaxe para embarcar no porto de Carril cara a Cádiz. Leva recomendación para un veciño que vive ali desde hai varios anos e que é propietario dun posto de froita. Pero ata chegar a Cádiz hai que embarcar nun veleiro e pasar 4 días no mar. Durante 5 anos traballou en Cádiz en establecementos ligados á froita, á pastelería e á venda de café, ata que a ameaza do servizo militar fai que comece a mirar cara a América. As obrigas militares na España da época exixían a permanencia no exército durante 8 anos. Por sorteo, 1 de cada 5 mozos tiña que incorporarse ao exército. Daí o nome de quintos pros sorteados. No reinado de Isabel II, os rapaces entregaban os mellores anos da súa vida ao servizo militar. Con esta situación, a única saída era poñer mar de por medio, embarcar clandestinamente e fuxir ás agachadas cara a Argentina. Durante o século XIX e comezos do XX, a chegada de inmigrantes convertérase nun obxectivo estratégico do goberno arxentino, que necesitaba man de obra barata para poñer o país a producir. Para canalizar as riadas de europeos que chegaban diariamente ao porto de Bos Aires, construíuse este hotel de inmigrantes, que se inaugurou en 1912. Pero
non a todos os que chegaban se lles permitía o acceso ao hotel. Para seren admitidos tiñan que estar sans, ter os papéis en regla e estar en condicións de traballar. Os maiores de 60 anos non podían desembarcar. O primeiro acto de xenerosidade que tiña Argentina cos recén chegados era darlles de comer nestas mesas distribuídas por toda a planta baixa do edificio, tal como se ve na fotografía. Aquí podían xantar dunha soa quenda máis de 1000 persoas. A estancia máxima permitida nestas instalacións era de 5 días, pero na práctica as familias con fillos permitíaselles estar máis tempo, ás veces ata que atopaban traballo. Os 3 andares superiores deste edificio estaban destinados a dormitorios. Estas son réplicas das literas orixinais. Eran tal como están agora, sin colchóns, por cuestión de higiene, e a inclinación desta lona facía ás veces de almofada. Nos 5 días que pasaban os emigrantes aquí, só tiñan que lavar a súa roupa. Eran as propias autoridades argentinas as que distribuían as remesas de emigrantes polas distintas provincias do país. Os galegos saían daqui pensando que algún día voltarían á súa terra, pero en moitos casos esa viaxe de volta non chegou nunca a producirse. Mentres Manuel vai superando penurias e progresando de traballo en traballo por diversos lugares da Argentina, a vida da súa familia non melloraba. Todos traballaban arreo, pero infrutuosamente. De tal xeito que a chegada dos cartos que envía Manuel, o que alcuman o americano, é un milagre. Este Banco de Galicia fundouse en 1905 pola necesidade de ter unha entidade financiera que canalizase o envío de cartos dos emigrantes a Galicia. Hoxe segue sendo un símbolo para moitos deles, aínda que perdese o carácter galego do seu capital. Hoxe, 16 de agosto de 1875, é o día en que Manuel volve á casa. Vaise presentar de incógnito. Algúns veciños cruzanse con el no seu camiño, pero ninguén o recoñece. María, a súa nai, tampouco. El dille que ven de parte do seu fillo, que está nas terras de Tandil, na Argentina. Raúl Alfonsín e Fernando de la Rúa, ambos os dous descendentes de emigrantes galegos, son dous dos últimos presidentes que exerceron o seu poder aquí, na Casa Rosada, situada na Praza de Maio de Bos Aires, considerada corazón da Argentina. Os devanceiros de Alfonsín e de la Rúa chegaron a Argentina nunhas condicións semellantes ás do protagonista da nosa historia. Pero, por que emigraron os galegos? Por necesidade ou por algo máis? Porque, se ben é certo que Galicia era daquela unha terra empobrecida, tamén é certo que había outras zonas de España moito máis pobres que a nosa e que tiñan uns índices de migración máis baixos. Daquela que pasou? Castelao, na súa obra Sempre en Galiza, reflicte este fenómeno e apunta unha explicación. Aínda que os factores económicos fosen de abondo para explicar o fenómeno migratorio de Galiza, é o certo que non sabemos andar polo mundo á cata de benestar e que os demais españois morren de fame con tal de non enfiar camiños descoñecidos. Os galegos sabemos arranxar os papéis e pedir un pasaxe de terceira. Sabemos agacharnos nas bodegas dun transatlántico cando non temos diñeiro. Sabemos pillar estradas cun fatelo ao lombo ou empurrando a roda de amolar. Sabemos abrir fronteiras pechadas e pedir traballo en todas as linguas. Sabemos, en fin, canto debe saber un bo camiñante, aínda que o viaxe sexa o primeiro da nosa vida. Do carácter emprendedor dos galegos tense falado neste e noutros moitos libros, pero que foi de Manuel, o protagonista da nosa primeira historia? Vendo traballar a súa nai e os seus irmáns, Manuel comproba que a pesar dos 16 anos que botou fora, a vida na súa terra non cambiou para mellor. Nada no mundo que deixou ao outro lado do Atlántico ten o seu espello na sociedade galega. Un mundo separa as dúas realidades. Este é un país empobrecido, e alá hai esperanza e oportunidades. Manuel ten a decisión tomada. Volve á Argentina. Reparte os cartos que ten aforrados entre os seus irmáns e, por segunda vez, despídese de súa nai. O seu futuro, como o de moitos galegos, non está na nosa terra.
Esta é a avenida 9 de Xullo de Bos Aires, que con 140 metros presume de ser unha das máis anchas do mundo. Argentina, Cuba ou Venezuela foron lugares nos que os galegos buscaron unha terra de promisión. Algúns obtiveron riquezas, outros simplemente traballo e moitas penalidades. Podemos falar entón do éxito da emigración. Deixar a casa e a familia págase con cartos. Da utilidade dos cartos dos emigrantes imos falar na nosa próxima historia. Xoán e Xesús García Naveira naceron no seo dunha modesta familia labrega. De ben nenos quedaron órfos de pai e tiveron que deixar a escola para atender os traballos da casa. A penuria económica levaría os irmáns a emigrar á Argentina, onde conseguiron riqueza e posición. Xa con diñeiro aproveitaron para viaxar e coñecer lugares e culturas moi diversas, e un día regresaron da Argentina. Os irmáns García Naveira, que tiveron éxito e fixeron cartos na emigración, non esqueceron o seu lugar de nacemento. Quixeron investir parte das súas ganancias en axudar a mellorar a calidade de vida dos seus paisanos máis desfavorecidos. Por exemplo, construindo este lavadoiro público e cuberto, aquí no barrio das Cascas, en Betanzos. Esta construción amosa a sensibilidade dos irmáns, que fixeron esta obra para que as mulleres non tivesen que lavar a intemperie. Tamén fundaron un asilo en 1912 e unhas escolas en 1914, entre outros proxectos sociais. Pero a mente soñadora de Xoán García Naveira quixo amosarlles aos betanceiros algunha das maravillas que coñeceu nas súas viaxes. Estaba a nacer un proxecto de soño, o Pasatempo. Hoxe en día apenas se conserva unha 10ª parte da extensión orixinal do Parque do Pasatempo. Ocupaba unha superficie de 90.000 metros cadrados, o equivalente a 4 veces o terreo que ocupa a Catedral de Santiago. Nas xunqueiras do Carregal, Xoán García Naveira foi comprando e permutando terras para incluílas no complexo do Pasatempo, ata alcanzar os citados 90.000 metros. Alí estaban representados lugares de conto, como Exipto coas súas pirámides e o Canal de Suez, a Argentina, ou medios de transporte como o aeroplano, o dirixible ou o funicular, animais exóticos como o león, o elefante ou os hipopótamos, e un xardín botánico con especies dos 5 continentes. Quizáis, por todo isto, a mellor definición do Pasatempo deuna Luis Seoane, que dixo que era un parque enciclopédico con fins didácticos. Xoán, aproveitando a visita do seu irmán Xesús, vaille ensinar o estado da súa obra máis querida, o Parque do Pasatempo. Hoxe non é día de visita e poden camiñar polo complexo de maneira máis doada. O Pasatempo xa leva máis de 15 anos en construcción, pero é un proxecto de longa duración e vai medrando ano a ano e incorporando novas atraccións e espazos. Xoán García Naveira ten no Pasatempo a ilusión diaria de levar a cabo un proxecto que vai máis aló do capricho dun indiano. Coa recadación da entrada e a venda de postais fotográficas do parque, obtéñense os fondos para desenvolver outros proxectos asistenciais. Por exemplo, servirán para axudar a manter o asilo. Ademais, nas obras de construcción do Pasatempo, dáse traballo a persoas imposibles. En 1933 morre Xoán García Naveira, o home que soñou o Pasatempo, pero o seu proxecto seguiu en pé. Despois chegarían anos de esquecemento e abandono, felizmente superados pro inclasificable Parque do Pasatempo, que hoxe se pode visitar na cidade de Betanzos. Hoxe en Betanzos, os irmáns García Naveira son motivo de orgullo e os betanceiros lémbranos con agradecemento. Houve unha achega incontable que veu da emigración. As novas ideas aprendidas polos emigrantes en sociedades urbanas e que logo se espallarían polo mundo rural galego. Por exemplo, as escolas de emigrantes, que tiñan un programa pedagóxico moi avanzado na procura de forxar bons cidadáns. Por iso, foron un alicerce na modernización sociopolítica de Galicia. O proceso innovador e dinamizador que viviu Galicia social, política e culturalmente entre o final do século XIX e a Guerra Civil
non pode ser entendido sen os recursos e influencias chegados desde a emigración galega. Aínda que algúns quixeron amosar o seu éxito, erguendo grandes edificios que foron coñecidos como as casas de indianos, tamén houve outros emigrantes que quixeron axudar a mellorar as condicións de vida dos seus lugares de orixe e fixeron fundacións públicas como escolas, asilos ou centros asistenciais. Así é todo, respecto ao impacto económico da emigración, non se debe magnificar a súa influencia. O diñeiro chegado de América serviu para axudar ao sustento familiar e á merca de terras principalmente. Eses cartos non foron comúnmente investidos na modernización económica do país. Este é o anteproxecto do Centro Galego de Bosaires aprobado en 1931. Como poden comprobar, dunha magnitude que xa indica o que vai ser este edificio. Moito máis ca un lugar de reunión dos emigrantes galegos en Bosaires. Pero, como foi posible que se construíse este lugar? Detrás del estaba só a necesidade de asistencia médica e social ou había outras razóns que impulsaron os emigrantes galegos a investir aquí unha parte moi importante do que gañaban? A cidade de Bosaires acolleu entre o 24 e o 31 de xullo de 1956 o primeiro Congreso da Emigración. Celebrouse nesa data para conmemorar o centenario do acto político e literario coñecido como o Banquete de Conxo. Foi unha iniciativa do Consello de Galiza e das colectividades de emigrantes e de exiliados en América. Significou a primeira achega para o estudo sistemático do fenómeno da emigración galega. Intelectuais e emigrantes debateron ao longo destes días os principais aspectos e a problemática da emigración. Estamos na planta de maternidade do Hospital do Centro Galego de Bosaires. Aquí seguen nacendo hoxe nenos e nenas descendentes daqueles emigrantes pioneiros. Moitos daqueles emigrantes galegos xa morreron, pero os que viven seguen vindo por aquí porque neste centro atopan alivio e non só para as súas enfermidades. Este centro é un refuxio espiritual para moitos deles, porque aquí, aínda hoxe, ser galego ten un significado moi especial. Na primeira historia de hoxe falamos dos emigrantes que marcharon e que por unha outra razón non volveron. Nesta segunda historia contamos o caso de dous irmáns de Betanzos que despois de facer fortuna ao outro lado do mundo decidiron volver e intentaron mellorar a vida na súa vila. E na última historia imos deixar Bosaires para contar como a bandeira, o himno e a Academia Galega tiveron a súa orixe curiosamente fora de Galicia. Xosé Fontenla Leal é un impresor nado en Ferrol que chegou a Cuba cos seus pais. En 1886 fundou xunto con Secundino Cora a publicación mensual Revista de Galicia. É un home moi implicado e traballador incansable a prol da galeguidade, que mesmo chegou a ser bibliotecario da sección de instrucción do Centro Galego. Fontenla é un destacado bibliófilo e chegou a reunir unha biblioteca de máis de 3.000 volúmenes. El foi o motor que lle deu pulo á iniciativa a prol da Academia. Para levar adiante este proxecto contou coa colaboración dun gran home das letras galegas, Manuel Curros Enríquez, que foi quen presidiu a asociación iniciadora e protectora da Real Academia Galega. Así, o 12 de outubro de 1905 presentáronse os estatutos no Goberno Civil para a súa aprobación polo Ministerio de Instrucción Pública. A Academia fundouse co apoio económico da emigración e designouse a Coruña como sede polo seu carácter de cidade liberal e aberta, e tamén porque aquí vivía Murguía, o seu primeiro presidente. O 30 de setembro de 1906 foi a data da súa fundación, polo que a nosa Academia acaba de cumprir o seu primeiro centenario. Nesta casa da Rúa Tabernas da cidade bella coruñesa, que tamén foi residencia de Emilia Pardo Bazán, ten actualmente a súa sede a Real Academia Galega. A influencia da emigración na constitución da Academia foi máis alá da súa achega económica. Os primeiros 10 académicos foron elixidos pola emigración e ese grupo fixo a escolla do resto dos membros. O presidente, Manuel Murguía, era consciente de que a Academia era un símbolo da patria como o eran a bandeira e o himno.
O curioso do caso é que tanto o nacemento da Academia como a popularización da bandeira e o himno están relacionados con Xosé Fontenla Leal, o protagonista da nosa historia, e co seu grande amigo Curros Enríquez. Fontenla Leal foi o máximo responsable da popularización do himno e o máximo culpable da súa conversión en himno de Galicia. Non só organizou na Habana a velada no Gran Teatro o día 20 de decembro de 1907, onde foi interpretado, senón que ademais conseguiu que Os Pinos fose declarado himno oficial do Centro Galego da Habana. El foi o que editou a composición e o que a distribuiu por todo o mundo. Os Pinos deixaron de ser uns versos de Pondal musicados por Pascual Veiga e pasaron a ser o himno de todo un pobo. Curiosamente, anos antes de que Fontenla Leal presentara Os Pinos na Habana, Pascual Veiga presentara o mesmo tema para un concurso sobre o himno de Galicia, que ironías da vida quedou deserto. Este porto da Coruña xunto co de Vigo foron os grandes puntos de saída da emigración galega cara a América. A cidade herculina ten tamén moito que ver co outro símbolo que nos chegou da emigración e que nos representa no mundo, a nosa bandeira. Inicialmente, a bandeira de Galicia era de cor completamente branca, co escudo no centro. E estas foron as cores galegas ata que no principio do século XX empezaron a aparecer as primeiras bandeiras cunha franxa azul celeste sobre fondo branco. Esa franxa incluírona os emigrantes que comezaron a utilizala nos primeiros actos oficiais da emigración. Fontenla Leal volveu a Galicia coa misión de acompañar as cinzas do mestre Chané, morto en Cuba. Para iso, foi comisionado polo Centro Galego. Pero antes da homenaxe ao músico galego, quixo achegarse a San Amaro para honrar o seu compañeiro de loita e amigo Curros Enríquez. Xa hai 8 anos do seu pasamento. Curros morrera en Cuba, pero foi sepultado en Galicia e tivo a honra de ser enterrado coas notas do himno galego que por primeira vez soaba na nosa terra. Un himno que, como tal, tamén nacera na Habana e tamén grazas ao esforzo de Fontenla Leal. Na morte de Manuel Curros Enríquez na Habana en 1908 foi un dos primeiros momentos onde se empregou a bandeira azul e branca como símbolo de identidade. A bandeira galega ondeou na súa honra nos centros galegos de América e o poeta enterraron aquí en San Amaro envolto nunha que regalou a revista Galicia. O emblema inspirado na bandeira da Capitanía Marítima da Coruña, coa cor branca e a diagonal azul, foi se impoñendo entre as sociedades galegas da emigración e aqueles que empezaban a desenvolver os ideais nacionalistas, como as Irmandades da Fala. A bandeira que xurdiu da nostalgia e a morriña dos emigrantes e que chegou da alén do mar, converteuse nas cores nacionais do país. Pero non toda a emigración galega foi a través deste mar. Se na segunda metade do século XIX e na primeira do XX América foi o principal destino dos emigrantes galegos, a partir de 1960 Europa vaise converter no lugar de acollida por excelencia da nosa emigración. A necesidade de man de obra destes países tivo un efecto chamada para a emigración galega. Foi tamén nos anos 60 cando moitos galegos emigraron a Madrid, Euskadi e Cataluña. Pola súa cercanía xeográfica, esta emigración foi no seu inicio considerada como temporal, pero acabou converténdose en definitiva. Nos últimos anos están retornando algúns daqueles emigrantes xa xubilados. Pero neste mundo globalizado, Galicia acolle hoxe traballadores doutros países e ao mesmo tempo algúns galegos teñen que ir traballar fora. Seguen tendo fama de traballadores e por iso son valorados en calquera eido laboral por riba de culturas, linguas e nacionalidades. A historia da emigración en Galicia pódese resumir nun dato. En 150 anos, máis de 2 millóns de galegos deixaron a nosa terra. A emigración foi a nosa grande epopea como pobo. Foi unha sangría humana que deixou a Galicia sen parte dos seus espíritus máis emprendedores. Algúns descendentes daqueles emigrantes están retornando. Galicia é hoxe unha terra de acollida. Pero ao mesmo tempo, nesta aldea global, segue habendo galegos que emigran. Teremos no futuro os galegos que seguir emigrando por necesidade?